Bueno, ben, bos días, nada, xa empezamos ás 10:30, un poquinho pasadas, tuvemos aí un problemilla, pero a primeira clase de Zumba, onde está Valeria dando a clase, bueno, a participación por ahora ainda vais sendo pouco a pouco, porque a xente costalle un poquinho madrugar, pero esperemos que ahora a partir xa da seguinte hora, pois empecemos a ter máis xente. Nada, segunda clase, que vai ser ás 11:30, será a clase de Pilates, o terminar a clase de Pilates será a clase de Body Bar, onde vou estar eu dando clase tamén, e a última clase acabará ás 2:30 é a clase de yoga, será a clase xa máis de estiramento, máis de calma, para que a xente vaya un poquinho máis tranquila pa casa. Esperemos, o día acompaña, esperemos que a xente pois que veña, inda que feira coincide así, pois que veñan a participar, que aquí van a pasar ben e vamos traballar un poquinho o corpo, que tamén fai falta.